O suceso producíase ao redor das 2 da tarde, na estrada C305, seu paso polo lugar de Burés, no concello de Rianxo. Por causas polo de agora descoñecidas, un vehículo, un BMW, invadiu o carril contrario e colidiu frontalmente contra un camión. A consecuencia do golpe, o turismo quedou envolto en chamas, e os dous ocupantes que viaxaban no seu interior, unha parella de ao redor duns 40 anos, quedaron atrapadas, sen que ninguén pudera facer nada por socorrelos. El accidente ha consistido en una invasión del sentido contrario por parte del BMW, por causas que todavía desconocemos y que se están investigando. Como resultado del mismo, han fallecido 2 personas, supuestamente un varón y una mujer, aunque a esta hora todavía no tenemos constancia exactamente de cuáles son las identidades. Lo suponemos por descarte en el ámbito familiar, pero falta contrastarlo. A identificación dos corpos foi complexa, debido a que tanto o vehículo como as 2 vítimas quedaron calcinadas. O coche se prendió fuego, sí, después del impacto. Sí, se investiga todo, por supuesto, antecedentes, el plan de viaje que llamamos nosotros, el saber de dónde vienen, a dónde se dirigen y qué es lo que iban a hacer. A todo lugar do suceso chegáronse numerosos equipos de emerxencia, policía local e protección civil de Rianxo, bombeiros do Parque Comarcal de Boiro e tamén varias patrullas da Garda Civil de Tráfico. Tamén se achegaron diversas autoridades locais, entre elas o alcalde Adolfo Muíños, quen lamentou o suceso. 2 persoas que acontezan no noso término municipal, estáse barallando tamén que poidan ser veciños tamén de Rianxo, con case que toda a seguridade, pois é un día evidentemente triste en Burés, que non, desde que xa non hai tanta circulación, pois non estamos evidentemente acostumados a que nestas estradas haxa estes problemas. Si os había antes na vía rápida, pero non nas estradas de outro tipo, non? A consecuencia do choque, debido aos traballos de escarceración e ao levantamento dos corpos, e posteriormente a retirada dos vehículos implicados e a limpeza da calzada, a estrada permaneceu cortada ao tráfico durante máis de 4 horas, desviando a circulación a través da propia autovía do Barbanza. O accidente desta tarde é un dos máis graves dos rexistrados na comarca nos últimos anos, ao saldarse con 2 vítimas mortais. A parella falecida deixa un fillo de 3 anos.